Hola, chámome Daniel Vizcaya López e son o presidente da Cooperativa Virxen das Viñas, situada na Rúa de Valdeorras. Esta cooperativa está constituída por uns 350 socios. A nosa idea é a elaboración dunhos bons viños, é a reestruturación dos viñedos e a mellora das instalacións da nosa cooperativa. As marcas que comercializamos son Pingadelo, Brisel, Marquesiños e Rúas. Os nosos viños na actualidade distribúñense por toda España.